Estamos este 25N de novo coas mulleres deste país denunciando que a violencia asasina, maltrata e, desde logo, agrede as mulleres cada día. Frente a esta violencia é importante que haxa máis medios, máis recursos, que se traballe mellor na prevención e, sobre todo, que evitemos calquer paso atrás. Estamos nun momento onde o negacionismo quere avanzar, quere, ademais, facelo negando a evidencia de que existe a violencia contra as mulleres e, desde logo, este é o momento de frear ese negacionismo da extrema dereita e da dereita, porque negacionismo non é só negar a violencia contra as mulleres, é tamén pactar coas forzas políticas que a negan, como fai o Partido Popular. Negacionismo é recortar os fondos para loitar contra a violencia de xénero, como fai o goberno de Rueda, e negacionismo é tamén manter durante meses a un conselleiro que estaba denunciado por unha agresión sexual, porque a mensaxe que lle está enviando a Xunta de Galiza á sociedade é demoledora. Desde a BNG seguiremos traballando para loitar contra a violencia de xénero en todos os ámbitos, na sociedade, na educación, porque é evidente que a violencia sigue aí, que é un exemplo da brutal desigualdade que sigue existindo na nosa sociedade e, desde logo, non imos dar ni un paso atrás á hora de traballar por unha Galiza de mulleres libres, vivas e iguais.